Ben, boa tarde. Tócame de forma improvisada estar aquí presentando a Alberto. Inicialmente iba a estar de público e a camisola escollida porque ten que ver coa novela. Alberto é enseñeiro e antigo docente de ensino secundario e se dedicou a outras cousas tamén. Eu descubrino no que ten que ver coa literatura, coa novela, coa narración, cunha novela Arcadia que me sorprendeu moitísimo, e posteriormente descubrín tamén a súa faceta como ensaísta nun ensaio bastante longo sobre xeopolítica, que tamén é bastante abrallante, sobre todo polo aparello crítico que justifica toda a afirmación contida nel, que tamén é sorprendente. E estamos hoxe para presentar a última novela, O Pazo das Marismas, que está localizada na ría de Vigo, nun pazo que se localiza, que se ubica nas Salinas do Ulló, en Vilaboa, na Primeira Guerra Mundial, que creo que é a primeira novela galega que trata ese período. Non estou seguro, pero se non é a primeira, é a segunda, ou por aí. A primeira impresión que tive en ler a novela é que é extremadamente fluida, voluminosa, pero que se lee nun par de horas. E iso dá conta tamén da fluidez narrativa, do xenio narrativo. Di na contracapa cinematográfico, pero quen sabe. E tamén unha das outras virtudes que ten é que sitúa no contexto histórico sociopolítico da época dunha forma moi clara e moi meridiana, e creo que dá unhas claves para interpretar ese período da nosa historia, cunha historia que non sei se é completamente inventada ou non, e que creo que Alberto nos vai a explicar a partir deste momento, porque eu, como non tiña preparada esta intervención, pois non teño moito máis que dicir, máis que agradecer, por suposto, a Cartabón que cedese este espazo como normalmente o fai para este tipo de presentacións, e por iso agradecemos a Cartabón o espazo. Entón, sin máis, Alberto, pois deixoche moi ben. Pois nada, palabra. moitas grazas pola presentación, aínda que sea improvisada, tuvo sustancia, gracias aos asistentes e, por suposto, a librería Cartabón por organizar o acto e darnos a acollida aquí para facer esta presentación, non? Ben, esta, como dicía Ínsula, esta obra, esta novela, ten un escenario que é a Primeira Guerra Mundial, aínda que parezca así extraño, é unha época que ten, digamos, unha importancia, digamos, sustancial, non? Nos acontecementos que tuveron en aquela época, porque a pesar de que no ano 14, cando comeza a guerra, o goberno de turno, pois, que había en ese momento, pois declarou a neutralidade debido á situación calamitosa da economía e a pérdida das últimas colonias, non? O desastre militar en África e toda unha serie de situacións sociolóxicas, sociopolíticas e xeopolíticas que, obviamente, a clase política e a oligarquía española decidiron, tanto conservadores como liberais, que era mellor manter a neutralidade para estar á marxe do conflito e sacar o máximo beneficio posible desa neutralidade, non? Nesa coyuntura tamén estaban de acordo, digamos, os países belixerantes, de tal maneira que o contexto español era un contexto de neutralidade, pero con unha serie de digamos, de tendencias dentro da política española, onde os liberais eran esencialmente aliadófilos, é dicir, partidarios de entrar na conflagración ou de axudar de alguna maneira a Francia, Inglaterra, Italia, Portugal, despois Países Baixos, é dicir, o que era os aliados naquela altura
que logo máis tarde entra en contenda tamén en Estados Unidos, e logo había os xermanófilos que apoiaban os imperios centrais, nomeadamente pois ao imperio alemán, non? Entón, esta coyuntura que xa viña de antes, non? Que son as tendencias dentro da, digamos, da propia executoria do antigo Imperio Español e das alianzas que había a nivel europeo, pois isto é unha consecuencia desa situación que hai durante a Primeira Guerra Mundial. E digamos que isto, para que é a trama da novela, hai unha serie de acontecementos que ocurren prácticamente ao principio da Primeira Guerra Mundial, onde os británicos, unha vez declarada a guerra, o primeiro que fan é cortar o cable alemán no Mar do Norte, con unha estrategia claramente de cortar as comunicacións, obviamente, pois do Imperio Alemán e dos imperios centrais, e dificultar, digamos, as comunicacións de tipo militar, non? Dado que o cable pois tiña unha conexión con as colonias, con o resto de Europa, obviamente con África, con Asia e con América, non? Combinado co cable inglés. Pero na medida en que se abre as hostilidades, pois a combinación entre cable alemán e cable inglés queda cortada. E outro feito que ocurre ao principio da Primeira Guerra Mundial é que hai unha serie de transatlánticos buques mercantes do Imperio Alemán e do Imperio Austrohúngaro que eran aliados, que estaban en tránsito, e cando se declara a guerra, obviamente, pois non, algúns dos portos que tiñan como destino era xa imposible poder chegar, porque eran portos inimigos. Entonces optaron por recalar na ría de Vigo, e aquí recalaron pois do orden de 6 buques, non? Transatlánticos, buques de tipo técnico como o do cable alemán, o Stefan, e buques tamén dos imperios do Imperio Austrohúngaro, non? De tal maneira que había 11 barcos aquí recalando na ría de Vigo, pois no fondo da ría, a zona cerca do Estreito de Rande, e na zona cerca do Areal tamén, na zona de Vigo, non? Isto é un feito moi significativo, porque estes barcos teñen uns contingentes, pois probablemente máis de 1000 mariñeiros e tripulantes, non? A parte dos pasaxeiros, que se convirte pois nun foco no que hai que alimentar, que hai que habituallar, que hai que suministrarlle unha serie de alimentos e de outro tipo de materias como combustible, etc., non? Que fan que sea un foco tamén de dinamismo económico na propia ría, non? Durante os 4 anos que dura a Primeira Guerra Mundial, non? Entón, este é un efecto moi interesante, porque se produce unha conexión entre a flota, digamos, alemá e austrohúngara, pero especialmente a alemá, con, digamos, os almacéns da ría, e non solamente en Vigo, que sería pois a zona de maior suministro, porque é a cidade e o punto foco, digamos, urbano máis importante da ría, sin dúbida, pero tamén vilas como Redondela e incluso Cobres teñen unha relevancia que para min resultou descoñecida, ata que hai uns anos, cando estaba preparando un libro anterior, que era Memorias da Brétema, que presentei aquí con Solla, pois resulta que descubrimos, un primo meu máis eu, que apareceu un recorte no diario El Sol, non? Vinculado a Ortega y Gasset naquela época, aos liberais, non? No ano 18, onde se falaba, onde aparecía o meu tataravó, non? Entón sorprendeunos muitísimo, non, este achado, e dixemos que pinta este home, non? Metido cos alemáns nunha operación clandestina, non? Que implicaba a conculcación directa das leis de neutralidade, non? Entonces, a partir de aí, non quero adiantar, digamos, o que é o contexto desta operación, porque forma parte do que é a trama da propia novela, pero xa pensei daquela, ademais de deixar constancia desta situación nese libriño, que é un libriño relacionado con Cobres, coa familia e coa xente da lá, pois crin que daba para unha novela, porque despois de profundar, non, sobre este feito que ocurre pois no ano 18, das a entender que había outros feitos similares ao longo da guerra, non? Unha cousa que estaba na base de todo eso era que, evidentemente, a cantidad de mariñeiros cualificados que había na ría, non? Dos buques mercantes e transatlánticos,
tiñan cualificación civil, pero podían ser utilizados tamén para, digamos, fornecer os submarinos e os buques de superficie da Armada alemá. Entonces, o propio Imperio Alemán o que facía era promover o movimento clandestino nos portos neutrais deste tipo de mariñeiros para que poderan regresar a Alemanha, non? Eu sitúo a trama está situada no ano 17 para que teña unha coherencia narrativa co resto dos feitos históricos, aínda que o feito en sí documentado sería do ano 18, sería dun ano posterior, pero probablemente estou convencido que na ría eses episodios, non, de utilización dos mariñeiros que había aquí e de intentar trasladalos ocurriron ao longo de toda a guerra, non? E de feito hai datos que suxiren todo isto, non? Despois eu investiguei bastante esta operación porque tuvo repercusión, acabouse coñecendo, non? Probablemente pois por o propio Servicio de Inteligencia británico, que non lle interesaba en absoluto que se produciran estas cousas, e ao final isto saliu no diario El Sol, fixose público, pero saliu aquí na Concordia de Vigo, que era un xornal que dirixía Lustre Rivas, non? Aquel galeguista que logo asesinaron durante a Guerra Civil. Este dirixía a Concordia, e aí é onde sale a primeira noticia. Logo aí faise eco un diario de Barcelona, a publicidade de Barcelona, e logo por último en Madrid, claro, cando o Sol se fai, que é un diario moi importante, pois se fai, digamos, eco desta situación, pois eso trascende e acaba nun escándalo político, e obviamente eu creo que detrás disso están os servicios de inteligencia británicos, aínda que obviamente non hai ningún dato que poida certificalo, pero tendo en conta o modus operandi dos servicios británicos é o máis razonable que fora eso, non? Que saíra á superficie porque hubo unha filtración interesada por parte dos británicos que estaban ao ollo de todas estas operacións, non? Na ría. E hai outro feito moi importante que vincula a Vigo, non? Con esta Primeira Guerra Mundial e coa guerra entre británicos e alemán fundamentalmente, aínda que tamén intervían os franceses e os italianos tamén, pero bueno, fronte ao Imperio Británico naquele momento a relevancia destes outros países era bastante relativa, non? Sobre todo a nivel de inteligencia militar, obviamente os británicos estaban moi por diante dos outros países, non? Entonces, un dato moi importante é que aquí en Vigo estaba o cable inglés, que ainda nos acordamos, supoño que moita xente do cable inglés, hasta a década dos 60 seguiu funcionando, non? Estaba no antigo edificio Bárceno, que hoxe é a fundación, o local que está entre a confluencia das rúas Policarpo Sanz e Velázquez Moreno. Aí estaba, pois, a sede do cable inglés, no mesmo edificio, casi parede con parede, estaba o cable alemán, estaba tamén a oficina de telégrafos española, nese mismo edificio, non? De tal maneira que ese edificio convertiuse nun centro de espionaxe mutuo entre todos os que estaban ali, fundamentalmente entre británicos e alemáns. Os alemáns xa, obviamente, o seu cable estaba inutilizado. Ao cortar os británicos ese cable, pois, lóxicamente, non estaba operativo. Pero os británicos mantiñan totalmente o nodo que estaba ancorado, todo o que o sistema de cableado, o centro neurálxico estaba onde está hoxe o porto de Transatlánticos, na Laxe, e aí estaba pois o nodo gordián de toda esta comunicación, digamos, a nivel internacional e planetaria, porque mundial, porque conectaba todo América, Europa, Asia, África e Oceanía. É dicir, era unha comunicación estratégica para os británicos hasta o punto de que Charles Lehman, que era o responsable, digamos, do cable inglés aquí, era o responsable da Organización de Inteligencia Naval en Vigo, non? E obviamente tamén estaba o que logo aquí se coñeceu máis tarde como MI6, non? O que hoxe os servicios de inteligencia exterior británico, que está en todas as meadas internacionales, en Ucraína, en todos os lados. Bueno, pois estos estaban aquí no xérmulo deses servizos, e o servicio de inteligencia alemán, a sección 3B, que era o servicio de inteligencia tamén militar alemán, estaba en Vigo, vinculado tamén ao cable alemán. Pero evidentemente, como o cable quedou inutilizado, que é o que había disponible para os alemáns?
era a que telegrafía sin fíos que tiña, por exemplo, o Stefan, que era o barco, o cable alemán, tiña tamén telegrafía sin fíos, e os transatlánticos alemáns e austrohúngaros tamén ancorados aquí tamén tiñan telegrafía sin fíos. Entón utilizaban, eu creo que unha das razóns, a parte do problema do estalio da guerra que impide chegar aos portos aliados, aos portos inimigos xa, hubo unha decisión do alto mando de fondear estes barcos aquí porque era unha maneira de ter un sistema de comunicacións alternativo, porque o cable alemán desaparece prácticamente nos primeiros días da Primeira Guerra Mundial. Entonces eu creo que todo ese contexto pon a Vigo no centro de comunicacións mundial na zona do Atlántico. Hai que ter en conta que a batalla fundamental, tendo en conta que os alemáns nas batallas de superficie non saliron moi ben parados, porque a potencia de fogo e a Royal Navy era superior, digamos, en tecnoloxía aos alemáns. Sin embargo, no que é a guerra submarina, os alemáns estaban moi por diante dos británicos e lograron, digamos, en combates pois no Atlántico, frente ás costas galegas, pois botar a pique algúns barcos, obviamente, da Royal Navy, e sobre todo barcos, porque a guerra que Alemania fixo, que podíamos ahora mirar o que fixo Irán, pois na resposta ao ataque de Estados Unidos e de Israel, como está sin inferioridade de condicións, o que fase unha guerra económica, é dicir, onde máis lle doi económicamente, non tanto do punto de vista militar, sino económico, que ao mesmo tempo é unha arma militar moi importante e estratégica, non? Entonces, naquela altura, o que facían era botar a pique mercantes, incluso buques transatlánticos de pasaxeiros, porque os aliados utilizaban moitos destes barcos como, digamos, plataformas encubertas para transportar armas e para transportar habituallamento ás tropas en Europa, non? Dos aliados. Entonces, o que facía con razón ou sin ela, os alemáns, o que facían a través do Sugut, que eran os submarinos que utilizaban naquela altura, e que era unha flota moi potente e moi eficaz, era botar a pique toneladas digamos, de buques que se traducía pois nun deterioro pois do habituallamento e da logística dos aliados, non? Bueno, entón isto dalle unha relevancia enorme a Vigo, porque Vigo estaba nese nodo gordiano, é dicir, o cable inglés tiña aquí un nudo de tal maneira que no centro onde estaba o cable inglés había un gran mapa que puña vía Vigo. Todas as comunicacións eran vía Vigo, de tal maneira que Vigo tiña unha relevancia fundamental. Unha das cousas que me extrañou moitísimo é que os alemáns non intentaran voar, digamos, a conexión da Laxe, porque o hubieran deixado bastante fastidiado, pero está claro que os británicos e o propio goberno español, sobre todo na época de Romanones era un aliadófilo recalcitrante, incluso sacou un artículo no diario El Sol que decía hai neutralidades que matan, non? Ainda que o puxo con pseudónimo, pois era para decir que o desexo dos liberais, de moitos liberais, era favorecer o bando aliado, non? Entón eu creo que había nos gobernos, obviamente, que eran dos aliados, en este caso a novela está na época de Romanones e de García Prieto, que era o xenro de Montero Ríos, non? Que era outra facción dos liberais, pero esta máis neutralista que a de Romanones. A de Romanones era claramente favorecer, digamos, o contrabando a favor dos aliados, de tal maneira que había contrabando de armas, contrabando de alimentos, contrabando de combustibles de carbón a través dos Pirineos e a través de Portugal, porque Portugal depois entra en guerra a favor tamén dos aliados, e claramente hai un tráfico aí tolerado polo propio goberno español. Bueno, este é o contexto en que se desenvolve a novela. A novela non é unha novela de guerra, non? Evidentemente, é unha novela que intenta recrear, non? Unha vez leído o sumario, non, deste asunto que trascende no diario El Sol, investigando o sumario da Comandancia de Marina, que fai unha vista onde todos os involucrados nesa operación pois tuveron que ir a declarar, e hai todo isto foi promovido obviamente polo Ministerio de Estado, o daquela Ministerio de Asuntos Exteriores, porque era un conflito, é dicir, que si se demostraba que no Estado español se favorecía a un bando, en este caso pois os alemáns, pois podía haber represalias por parte dos aliados, non? Todo o que se intentaba era dar a imaxe de que se era neutral e que se iba a perseguir os culpables. Pero unha vez que lees o sumario, non? E que lees a instrucción e as declaracións, ves que aquilo é todo un paripé, non? Que é todo unha apariencia para intentar facer un trámite, que é moi típico español,
facer o trámite, quedar como que estás facendo algo cando realmente non faz nada, e onde se ve claramente aí a man dos servicios secretos detrás e a colaboración do goberno español con determinados elementos, non intentando pois non meterse demasiado cos británicos, nin obviamente tampouco meterse, que en este caso os responsables dirían os alemán, non meterse demasiado cos alemáns, porque tamén había negocios e había que intentar amparar esos negocios. Por lo tanto, é cuestión o business, non? Non se pode conculcar, digamos, unha operación deste tipo por este tipo de intereses. Entón, alrededor deso é cando ideo a novela, porque hai un montón de lagoas en todas estas declaracións e digo, que é o que podría sustentar o que se percibe en estas declaracións. Entón é cando construyo o relato, e o que eu ofrezco na novela pois é, digamos, o contexto, que pode un contexto posible que podría explicar por que ocurriron as cousas desa maneira, porque aparece meu tataravó metido aí, que na familia non sabíamos nada absolutamente. Este era unha persoa avanzada, era accionista dos tranvías de Vigo naquela altura, e era un empresario que se dedicaba a cuestións de construcción naval, sobre todo parte de baixura, e tamén pois a cuestión de pesca, non? Tamén tiña barcos de pesca. Por lo tanto, era unha persona con posibles económicos e unha persoa avanzada para a súa época, que, a pesar de ser liberal, non? Que ese é un dato que sabemos, pois el colabora cos alemáns de alguna maneira, sin ao mellor saber moi ben algunhas veces hasta onde chegaba o que estaba facendo, non? E este é o contexto, non, en que se desenvolve a novela, e aparece unha serie de personaxes. O Pazo das Marismas, en realidade, por eso digo que a novela é unha ficción, non? Pero está basada en un feito real. E hai personaxes reales. Por exemplo, Richard Killing, que é o vicecónsul alemán, é un personaxe real que aparece na novela. Os responsables do servicio de inteligencia británicos e tamén alemáns tamén son personaxes reales, parte deles, non? E logo, obviamente, aparecen nomes interpostos, non? No caso do meu avó aparece, o nome non aparece exactamente tal como é, e aparece o que é a zona de Cobres, sería ese trasunto de Cobres, que sería a Adraira, que é, digamos, a aldea na que desenvolvo, digamos, o relato, non? Que ten un protagonismo importante en un feito como este, non? Parece mentira que unha aldea naquela altura, pois, insignificante do fondo da ría, pudera ter unha relevancia nun asunto internacional de alcance que se descubre por casualidade, non? No diario El Sole, que nós non coñecíamos, non? E que era un feito que logo deixaron o investigador do Instituto de Estudios Vigueses Cabanelas, fixo unha investigación sobre a Primeira Guerra Mundial, fixo referencia a este asunto, pero confundía, como o meu tataravó utilizaba un sobrenome, Xan Branco, e ele é Manuel Lois. El creía que Xan Branco que era un personaxe e Manuel Lois era outro. Realmente é o mesmo personaxe. Entón aí Cabanelas cometeu un error, pero un error lóxico, porque non sabía realmente, ali falábase de varios nomes, e obviamente el pensou que eran nomes, que eran persoas diferentes, non? En definitiva, pois, o que fago pois é utilizar elementos que xa son desa época, como por exemplo, digamos, aparece un bruxo, un meigo, na novela, que existiu en realidade, é un tal Juan Relín, que é o que se chama aí o meigo de Rande, aquí ten outro nome, non, na novela, pero é un personaxe que está vinculado a un asesinato que está documentado nunha época moi próxima a esa, non? Un personaxe que era de Rande e que vivía en Redondela, non? Que se dedicaba pois a cuestións de cartas, a botar as cartas, facer conxuros, cousas destas, non? Bueno, son personaxes que ten certa relevancia na novela, e aparece, pois, obviamente, aí unha serie de crimes, bueno, e asaltos, non, a mulleres, e, obviamente, aparece aí un comisario de Pontevedra, que é outra das cidades, outros dos puntos nos que aparece a trama. A trama está entre a ría de Vigo, fundamentalmente, o que é Adraira, que sería Cobres, e Pontevedra, non? Eso sería o escenario, pero Vigo ten unha relevancia fundamental, non? Aí aparece, pois, o Café Colón, o antigo Café Colón, que hoxe estaría onde está hoxe a Casa do Libro, o antigo Almacenes Pilar. Está o antigo Hotel Continental, que era un niño de espías naquela altura, que sería ao lado hoxe do Hotel Bahía, que xa non existe.
É dicir, aparece o Vigo desa época retratado o máis fiel posible, non? De tal maneira que as persoas que a mellor coñezan eso, o sea, vigueses e teñan interese pola historia de Vigo, pois poden verse retratados, non? Pois na vida dos seus tataravós en esa época, porque intentei ser o máis fiel posible e recoller incluso pois as rúas e os feitos o que son aquilo que hoxe se coñece sobre o que ocorría nesa época, non? E logo o Pazo das Marismas é o núcleo, non? No que alrededor do Pazo das Marismas se desenvolve toda a trama, aínda que está moi lonxe de Vigo, está no fondo da ría, porque o propietario do Pazo das Marismas ten negocios en Vigo e tamén ten digamos, negocios navales, trasládase con frecuencia a Vigo pois para facer xestións de tipo mercantil, non? Por tanto, no Pazo das Marismas é un señor fidalgo burgués, non? Que utiliza as súas riquezas. Ali hai un pazo que existe ainda hoxe, que é o Pazo de Larache, que hoxe é unha casa rural, que un pouco a idea dese pazo estaría ubicado xeográficamente nesa zona de Larache, no fondo da ría de Vigo, frente a Arcade, pero na zona de Vilaboa, xunto a unhas antiguas salinas que hoxe en día existen as ruínas das salinas no fondo da ría. Non sei se algúns de vos as coñecedes, está bastante promocionada polo Concello de Vilaboa últimamente, porque probablemente que vai algún plan de recuperación desas ruínas que son privadas, non? E que perteneceron aos xesuítas, e ali montaron unhas salinas no século XVII, e logo, obviamente, cando no XVIII xa son expulsados, pois eso decae, xa decae por outras razóns tamén, e aparece tamén aí como un vestixio, non? Como unha reminiscencia de épocas anteriores, en a que os señores do Pazo das Marismas pois teñen intereses, non? En venderllo sal aos transatlánticos e facer negocios, de tal maneira que a novela é unha novela de literatura realista, no sentido de que colle un marco histórico determinado, un feito histórico que desenvolve e intenta xustificar a través dunha narrativa onde interveñen unha serie de personaxes. Non é unha novela coral, non hai 2 ou 3 personaxes, hai varios personaxes, todos cumplen unha función, e o que intento é trasladar pois unha posible explicación de por que ocorreu ese feito que aparece no diario El Sol, e unha explicación de por que podría ocurrir desa maneira, non? Outra figura moi importante é dunha muller, dunha moza de Alicia Carballo, que é unha persoa viaxada, non? Que estuvo en Alemania, que estuvo en contacto cos espartaquistas alemáns, polo tanto, debido a que a súa familia está vinculada á diplomacia, viaxa por Europa, conoce idiomas, ten unhas vivencias en Alemania, está vinculado pois obviamente á escisión esta do Partido Socialdemócrata en plena Primeira Guerra Mundial, e ligado pois a Rosa Luxemburgo e a Clara Zetkin, non? Sobre todo nas cuestións de tipo feminista, e é un personaxe que introduzco aí porque pode dar moito xogo na novela, e que non é unha especie de deus ex máquina, non? Que utilizas aí para resolver un problema irresoluble, non? É que preguntame, hai mulleres dese tipo nesa época? Home, pois Rosalía de Castro no 19 era unha persona moi avanzada para a súa época, non? A propia Pardo Bazán, non? Que viaxa e marcha a Francia e é independente. É dicir, mulleres independentes sempre as hubo, non? Non eran, obviamente, eran excepcións á regla dominante, pero digamos que ofrece unha visión importante de contraste entre o que pensan as vanguardas europeas, que ela é un pouco a conexión con esas vanguardas europeas, e o que pensa a xente, tanto incluso a burguesía e os Partido Liberal e o Partido Conservador, e o que pensan os aldeáns, non? É dicir, o contraste de pareceres e tal. De tal maneira que eu quedei bastante satisfeito coa novela, e isto, pois, o que pretendo é que a xente que a lea, que disfrute, e que tamén se mergulla nesa época, que é unha época interesante, e que nos dá tamén unha idea de que o noso país hai moitísimos episodios descoñecidos que podrían ser novelados. Os que fixeron un gran traballo de divulgación foron os británicos, non? De todos os elementos, digamos, históricos que atravesaron, digamos, o Imperio Británico naquela altura interiormente, non? Nesa literatura realista, pois, de Dickens, de Walter Scott, ou de outro tipo de novelistas que deron a coñecer episodios e vivencias da época vitoriana inglesa. Eu creo que aquí hai
moitísimo que facer en ese aspecto, non? Que hai moitísimos elementos, incluso dentro do noso país, da nosa propia historia, de historias locais, como poden ser estas, porque teñen unha trascendencia internacional, incluso xeopolítica, como de historias pois na Idade Media e posterior, non? Donde hai moitísimos elementos para novelar, non? A pena é que eu non sei cal é a razón, non, de que a nosa literatura pois é unha literatura que solamente consume o 8% dos lectores galegos, non? É dicir, é unha porcentaxe ridícula, non? Que o noso país, coa lingua sin normalizar, aproveitando que estamos no mes das letras galegas, que teñamos tan poucos lectores en galego, non? Eu creo que o mellor é porque non utilizamos todos os resortes. Bueno, hai moitísimas razóns de carácter político que non nos vamos a enganar, pero eu creo que tamén era importante nos escritores o de rescatar a nosa historia e novelala, non? Porque eso axudaría probablemente a conectar máis con lectores, porque sería mirarse no retrato da literatura, mirar cal é o noso pasado, cal é a nosa historia, cal é a nosa memoria, non? A memoria que pode recuperar a través deso, porque depois hai moitísima investigación sobre feitos, non? Pero que chegan pois á universidade, exclusivamente a especialistas, non? Porque son tesis doutorais ou son, digamos, ponencias ou traballos moi específicos e moi profesionais, non? Eu creo que a novela é outro ámbito, un ámbito de máis espallamento, aínda que desgraciadamente pois sea un espallamento tan reducido, non? Dentro da literatura galega, pero eu non me, digamos, non me resigno a deixar de facer isto. Fíxono na novela anterior, na Soidade do Inquisidor, onde relatei un feito tamén histórico ocorrido na comarca de Monterrey, vinculado coa Inquisición, no Códice Esmeralda, que é o outro máis anterior, a outra novela anterior que é relacionado coa Batalla de Rande, tamén na Ría de Vigo. É dicir que me interesa pois a cuestión histórica, non? E agora estou traballando noutro vinculado pois a Xelmírez na Idade Media, non? E é un pouco pois o que vos quería decir ao respecto, e quedo pois ao vosso dispor para as preguntas que querades facer. Moitas grazas. Se alguén ten algunha pregunta, idea, se non pregunto eu. Adiante. Vale, eu teño varias ideas na cabeza que me están, despois de ler a novela, que me quedaron aí botando. Entón, priorizando. Efectivamente, é moi importante coñecer novelas como estas, pseudohistóricas ou que se inspiran na historia, porque eu descubrín moitos anos despois de falecer el que meu pai cos seus amigos iban a roubar wolframio nas minas, que se conecta directamente con esta historia, non? Sí. Porque prácticamente, bueno, hai quen di que a Primeira Guerra Mundial e a Segunda son en realidad a mesma, non? Pero Sí. pero realmente resultame moi suxestivo, moi suxerente a idea de ter a Ría de Vigo como escenario dunha loita internacional de espionaxe. A min resultoume reventoume a cabeza, non? Porque efectivamente é algo que seguramente pasou, e pasou varias veces, non só na primeira, sino na segunda. Sí, con toda seguridade, sí. E en Vigo temos moi fresco e moitas sinais da presencia alemana. Por exemplo, o colexio alemán, que é unha icona. E lendo a novela, isto é un pouco malicioso, pero eu tive a sensación de que os alemáns quedan retratados como mellores planificadores que os británicos. Non sei se iso é intencionado ou non, se é un brete. Sí, eu teño certa manía aos británicos, non? Decir, non podo, igual que os admiro, teño manía porque creo que están detrás de todos os conflitos dos últimos 200 anos, incluso o último que hai agora aquí, aí la que o está levando Estados Unidos, non? Pero os británicos están aí. Evidentemente aquí os alemáns estaban moi asentados na ría. Tiña un gran asentamento na ría nesa época. Os británicos tamén a través do cable inglés e da mala real inglesa. Tiña unha influencia enorme, non? Eu creo que os servizos británicos eran mellores que os alemáns, pero os alemáns en algúns aspectos eran moi bons tamén.
eran moi profesionais e funcionaban moi ben. Lóxicamente o que ao mellor eu creo que aquí ao final quen perden son os alemáns, non? É dicir que quen lle fai as xogadas son os alemáns, e logo hai unha heroína, non, polo medio que intenta pois desfacer unha cousa e a outra, non? Obviamente cando intento a Alicia Carballo que reflexiona porque ten unhas vivencias e ten unha formación intelectual máis amplia que os demais e intenta buscar explicacións a cousas que por os demais son prácticamente cuestións místicas casi, non? É dicir, que as cousas ocurren porque ocurren, pero ela sabe que as cousas ocurren porque hai unha serie de razóns, non? E utiliza a razón, o cerebro, para pensar e para buscarlle unha explicación a por que ocurren as cousas, non? Entonces, na medida en que ten unha capacidade crítica para buscar que o que están detrás das guerras, detrás das decisións políticas, non? Sobre todo das grandes decisións políticas, pois evidentemente nese razonamento pois fai unha crítica indirecta do sistema occidental, non? Sin por eso estar a favor do sistema obviamente imperial alemán, porque non podía estalo polas súas conviccións democráticas, pero, sin embargo, obviamente, Alemania tiña elementos en canto a pensadores e a persoas, non? É un país enormemente organizado, moi sistemático, non? Pero que tiña unha gran capacidade naquele momento, unha vontade de independencia, de soberanía. De feito, quen empeza esa guerra realmente son os británicos, non? O de Sarajevo e todo isto, os británicos son os que están detrás da Primeira Guerra Mundial e da Segunda. Simplemente porque interesa lle controlar o continente. Isto está ocurrindo ahora mismo tamén con Ucraína, non? É dicir, quen está detrás de todo eso? Obviamente están os americanos, porque os americanos son os que teñen o diñeiro, non? Pero quen é o cerebro detrás de todo eso? Solamente a CIA, é solamente a NSA, ou hai outros poderes que teñen unha importancia fundamental dentro do que hoxe a OTAN, non? Pois os británicos eu creo que son unha peza clave, sin que sean os únicos, pero que son, digamos, determinantes en moitas cousas, non? Entón, é unha constante desde as guerras napoleónicas hasta hoxe, non? E incluso antes, non? Pero fundamentalmente para coller o século XIX inteiro, o XX inteiro e o que vai do XXI. É dicir, son máis de 200 anos no que os británicos levan fastidiándonos aos europeos e ao continente dunha forma vil, e volvemos agora a darnos conta que sempre inicia guerras que pode ganar. Algunas veces salen mal, ¿no? Sempre involucra a Alemania, porque Alemania é un punto clave desde o punto de vista da potencia industrial, non? Económica e intelectual tamén, non? Tamén Francia, por suposto, non? Pero Alemania é capaz de rexurdir, incluso despois da Segunda Guerra Mundial, e convirtese na primeira potencia europea, que ainda hoxe xa en recesión debido a que hoxe está instrumentalizada claramente polo servicio británico, porque darmos conta que Merz, que hoxe o chanceler alemán, é un tipo vinculado pois a BlackRock, é vinculado a Citi. É dicir, igual que Ursula von der Leyen, non? É dicir, son alemáns, sí, pero non son alemáns nacionalistas, nin patriotas alemáns, que non significa eso que vayamos agora a irnos ao mellor a un pseudo patriota alemán como era Hitler, non? Hai patriotas alemáns hoxe que non están na extrema dereita, non? Nin son fascistas. Cousa que estos outros están na extrema dereita e son, obviamente, claramente axentes obviamente do poder anglosaxón, por decirlo de alguma maneira, do poder anglo-norteamericano, si queremos englobalo definirlo con maior precisión. E isto ocurriu na Guerra Napoleónica cunha manipulación. Se estudia as guerras napoleónicas, vese claramente a manipulación británica, non? Da banca internacional, sobre todo do Rothschild, pero vinculado a, digamos, ao estamento británico. Vémolo na Primeira Guerra Mundial, vémolo na Segunda Guerra Mundial e vémolo na guerra que hai hoxe en Europa na Ucraína, non? Quen son os que están instrumentalizando todo isto? Por exemplo, os Estados Unidos parece que se quere ir, non? O Trump parece que se quere ir, non era o caso de Biden, non? É dicir, que porque Biden tamén está vinculado a ese mismo segmento de poder ligado á City londinense, non? É dicir, que todos estes entramados que hoxe que son vixentes nos últimos 200 anos explican moitísimas cousas, e nesta novela pois Alicia Carballo intenta, como intelectual, como persona que pensa, intenta dar algunhas chaves, non? Tampouco é un panfleto, non? É unha persoa que está nunha época determinada e obviamente garda as súas distancias cos alemáns,
e garda cos británicos, pero xoga, non? Xoga aí e intenta, pois, reflexionar sobre o que ocorre. E logo ten unha reflexión, Alicia, que británicos e alemáns non son tan diferentes. É dicir, teñen unha monarquía constitucional, pero non é... É dicir, nós temos unha visión mediatizada pola industria de Hollywood, onde ingleses e alemáns son completamente opostos. Sí, claro. Pero na época o Imperio Británico e o Imperio Alemán non eran tan... Sí, é que, claro, decir, hai que relativizarlo. Claro, o Imperio Británico masacrou, utilizou a apartheid en África, obviamente incluso utilizou a apartheid na propia India, basándose nas castas propiamente indias, pero utilizándoas ao seu favor. E obviamente queda sempre como os grandes civilizadores, ¿no? Nas películas, obviamente as películas fan as eles, primeiro facían pois as produtoras británicas e logo obviamente as de Hollywood, que é un conglomerado anglo-saxón, de tal maneira que eles o que fan é decir que son os superiores, ¿no? Que é unha raza superior. Obviamente pois Estados Unidos ten un destino que cumplir a nivel universal, por lo tanto é unha nación excepcional que pode facer o que queira porque está por riba do ben e do mal. E obviamente antes iso facía o Imperio Británico. O Imperio Británico tiña unha capacidade a través dos seus novelistas, dos seus escritores, dos seus intelectuais, que incluso pois a nivel intelectual eran inferiores en pensamento, moitos deles aos alemáns. Sin embargo, lograron impoñer un discurso que escalou moitísimo, obviamente no resto de Europa, ¿no? E vémolo que sigue sendo hexemónico en certa medida, ¿no? Por lo tanto, o Imperio Alemán evidentemente tiña unha serie de eivas igual que tiña o Imperio Británico, pero o Imperio Alemán era retratado como un imperio autoritario que ao mellor era máis razonable no caso dos Habsburgo, ¿no? No austro-húngaro, ¿no? Que no caso do Imperio Alemán, porque aí había unha gran efervescencia, o Partido Socialdemócrata existía ali e tiña unha gran importancia, moito máis que os laboristas, que ao fin e ao cabo pois son daquela maneira no Imperio Británico. É dicir, que efectivamente hai unha, digamos, unha definición de inimigo a través dos medios de comunicación e do que é, digamos, o factor cultural, de divulgación cultural, donde realmente se intenta pois buscar unha imaxe determinada para combatilo e anulalo, como que lle está pasando en este caso a Rusia, non? Rusia é malo en todos os aspectos, non hai nada positivo, todo é negativo. Por que? Porque hai un discurso que intenta ganarse, xa que pola vía militar non poden ni son capaces, pois intentan facelo pola vía da identificación incluso de personaxes, etcétera, etcétera, cando eles mesmos, si colles os mesmos, o que fan eles e o que fixeron históricamente, pois están ao mesmo nivel que calquera outro imperio, non? É dicir, non hai unha gran diferencia. Logo, evidentemente, pois pode haber xa tendencias ideolóxicas e políticas que dices, bueno, pois eu estou máis a favor desto que daquelo, pero realmente o que hai é unha manipulación política, non? E os anglosaxóns e ora os norteamericanos pois son especialistas na manipulación obviamente cognitiva da xente, non? Se ti o que che chega e traga son as películas e os mensaxes e os valores que eles divulgan, pois lóxicamente ti eres ideolóxicamente, aínda que se non te decates, eres ideolóxicamente un propagandista, digamos, do bando anglo-norteamericano, non? E isto é o que ocurre hoxe no mundo, non? Obviamente cada vez isto está á baixa porque xa, digamos, hai o discurso quero dicir, á baixa a nivel mundial. O mellor en Europa isto ainda está moi verde, pero a nivel mundial, é dicir, América, África, Asia, digamos, a contestación a este modelo é evidente, non? E non hai máis que ver pois como o modelo alternativo pois é un modelo que está incluso ganando económicamente ao modelo occidental, non? Hai que ter en conta que o modelo alternativo, que serían os BRICS, pois teñen un 40% frente a menos do 30% do produto paritario a nivel internacional, non? É dicir, que isto hai 20 anos era totalmente o contrario. O Occidente chegábase case ao 50%, máis dun 45%, e os outros non chegaban ao 20%. Hai que ter en conta que en 20 anos iso douse a volta a tortilla, a pesar das guerras, a pesar da influencia política, militar, etc., non? Por lo tanto, quere dicir que o Imperio Occidental, Occidente nas súas distintas formas, desde o Imperio Español alá no 16, pasando polo Imperio holandés, inglés e americano, eso está ahora en decadencia frente ao polo asiático, que realmente está
demostrando ser moito máis racional e moito máis civilizatorio que o occidental. O occidental está mesturado en guerra, non temos máis que ver a Trump, louco, totalmente, mentindo, unha persona, un villano que non é capaz de decir unha verdade, que engaña a súa nai e que non ten ningún tipo de valor, é dicir, o valor dele é o de un feirante, un negociante, non? Entonces, se iso é occidente, realmente pois imos de cráneo, non? E isto é un pouco a idea, non? Entonces, parte deses conflitos, non? Xa os había na Primeira Guerra Mundial e, de alguma maneira, a novela, sin centrarse excesivamente neso, porque a novela é unha novela, un thriller, que intenta resolver unhas agresións a unhas mulleres, pois vai dando un repaso aproveitando as circunstancias e a coyuntura, non? Para entrar. De tal maneira que, se se lee a novela, non solamente teremos unha visión, podemos pasar o rato, como dicía, pois, unha historia policial, non? Con un policía galego que en Xebre que intenta descubrir que o que está pasando, incluso con análises forenses avanzados para a época. Pois a novela tamén está, obviamente, o aproveitome da miña amizade con Fernando Serrulla, este forense que está afincado en Berín, e que é un forense internacional que está en todos os temas de memoria histórica, incluso pois, en desenterramentos, pois estuvo en Yugoslavia, na guerra de Yugoslavia, estuvo nas Malvinas, estuvo incluso vinculado a temas na Ucraína tamén. É dicir, que é un personaxe que coñece moi ben toda a cuestión da medicina forense e da historia policial española, non? Entón, de alguma maneira tamén eso axudoume a darlle certa racionalidade ás cuestións de tipo policial, non? Porque era interesante para que o lector tamén, o que lee, ten unha coherencia histórica e unha coherencia científica propia desa época, intentando pois que todo tuvera un equilibrio, non, relacionado con esa propia época. Sí, aparte hai un contraste entre o inspector, o Bernardo Cambeiro, Bernaldo e a Garda Civil. Sí. Que son... Bueno, el da policía e os outros son da Garda Civil. Bueno, a Garda Civil naquela época era unha institución moi recente, bueno, a policía tamén, non? Bueno, aí non é porque hai unhas cuestións ideolóxicas, é simplemente porque a policía máis urbana de Pontevedra, non? É da vila de Pontevedra, e a policía é unha policía rural, non? Que ten outras funcións diferentes, e intentase sinalar aí pois unha característica do que eu me acordo da Garda Civil de cando era neno, que tiñan pois cuarteles en casi todas as aldeas do país naquela altura, non? E no fondo da ría, por o tema do contrabando e por cuestións tamén de tipo político, había por ali gardas civis, e intento retratar esa idea que teño desos gardas civis desa época, que se achegarían o máximo posible pois á época de principio de século, non? Vai un pouco nesa... Está moi ben retratado o inspector, aparte porque dis que, aparte lembro, que iba co caderno e a estilográfica. Sí, sí. Están... Porque era rarísimo, normalmente irían cun lápiz. Sí, bueno, isto era para caracterizalo, non? Buscarlle rasgos para que resalte, era un tipo pois que tiña certas peculiaridades, non? Un detalle moi fino. Creo que vamos a leerlo con ganas porque vemos que iso é disfrutado. É que disfrutei. Sí, ali, parece que quere. Sí, aí. Sí, bueno, eu quería falar porque está sorprendendo que estás dicindo, porque eu tamén teño unha teima, pero bueno, moitas veces non a digo, porque a xente me considera un tío un pouco extravagante. E é a teima que tes ti, que eu tamén a teño, pero non o dixo a nadie, con el servicio este secreto inglés. É dicir, a cantidad de tropelías que ten feito en África, e se nos remontamos de donde salió o conflicto palestino, sabemos que eso foi unha colonia inglesa. Entón, aí todo eso se pode falar, pero verdadeiras barbaridades. E logo, esa alianza que teñen desde fai anos entre os servicios secretos, ya no digo Mossad, con el tema de la CIA, pero si no, bueno, es que en la CIA, si solo fuera CIA, ellos afirmamos papel agora. Hai unha cantidad de asencias privadas que traballan para facer os traballos verdadeiramente que non se poden nin falar deles, porque matan máis que non te digo nada, ahora xa o fan por televisión, como se fora un espectáculo. Pero quero decir que ese tema está tal. E aparte, el amigo Trump tampouco hai que asustarse moito, porque de onde ven ese home? Ven de Escocia, de la madre Gran Bretaña, a súa familia, e de Alemania, por parte de pai. E logo,
hai que verse, me parece, a mayor este dato eu estou equivocado, porque teño tantas cosas na cabeza que es imposible que me acorde de todo, pero creo que la monarquía, la familia esta de la monarquía inglesa, creo que atrás proceden de Alemania. Sí, claro. Entonces todas esas cuestiones familiares, es como fiarse del rey de España con todo el tema que tal, eso no tiene patria, eso es lo único que teñen, son intereses y os defenden tal, porque quieren manter una serie de privilegios, sea chámese imperio, lo que queda del imperio o lo que asó la manteca, y verdaderamente non lle, ahora descubrimos, ahora no telexornal, ahora ao mediodía, de que o fillo da reina pues estaba connotado con el Trump y con el chollo ese todo del tema del señor ese y los líos que tuvo, ¿no? Y resulta, sí, resulta que todo eso la señora reina de Inglaterra firma un edicto diciendo que el señor tiene que estar en un cargo público y ese cargo público le permitía enterarse de un montón de información que le filtraba otro. Por cierto, tienen una jeta como un mundo, decía el otro. Bueno, yo quiero participar en ese tema porque quería saber de esa información, pero solo de las reuniones importantes, eu non estou para andar perdendo tempo en xuntanzas pequenas. Por eso te digo, ese toda trama que ti sacas adiante, que non se conta moito, de a cantidad de cousas e intervencións que tuvo históricamente la Gran Bretaña, en este caso, la monarquía, y en este caso, los servicios secretos, vamos, si se contan en un libro, a verdade, como sempre sería ciencia ficción, porque non me creerías. Fan cousas que moitas veces te lo dice xente que traballa en servicios dese tipo e que logo marcha de aí ou traballa en el servicio secreto español e tal, e te dice, es que hai cousas que si las cuentas, sendo a verdad, non las cree ninguén, entón é mellor non contalas, porque son verdaderas fitos históricos que explican moitas cousas. Por eso te digo, el tema de África, e aí está metido Bélxica, está metido Francia, armando en Congo y por ahí, claro, está el coltan, el tema de los diamantes de sangre, está las tierras raras, y ahí están metidos y arman, porque tienen una estrategia muy elaborada, que no se conta, y es decir, ellos primero meten en cada país que les interesa controlar, porque hay algo que les interesa, meten a un títere. Pero normalmente el títere, tarde ou cedo, se acaba facendo cousas extravagantes. Entón, que hai que facer? Hai que crear un movimiento alternativo a ese e armalo. E entón tú aí vas a ter un enfrentamento entre partes en que ningún dos dous, lo importante es que el conflicto permanezca no tempo. Por qué? Porque así te vas a entender con os dous, porque tú estás detrás de eso con outro negocio que é o armamento, e tan pronto uno non saben aos teus intereses, armas al outro lado, e con la amenaza de que ese se pode impoñer, automáticamente hai un status quo. Entón, xa te digo, lo del Congo está clarísimo ese tema, e outros países que andan en la zona. Entón, es una desgracia, e estos servicios secretos andan en todo eso, porque logo despois, con unha parte e con outra, te entendes, xa non falemos de Libia e todo ese tema, e sacas punta al lápiz. Otro fracaso de España fue en el tema de Guinea, ¿no? Bueno, pues no le interesó en un momento determinado, porque la descolonización española también es dramática, el tema del Sáhara, pero bueno, el tema de eso. Y no veían, porque aquí también hay poco espabilado, no veían que eso tenía tal, tan pronto se descubre que hay petróleo, ¿quién se atiña o poder de todo eso? Francia. Y España quedó a la altura del betún, pero es así. Pero bueno, esa digo, me encanta que digas ese tema, porque es un tema que se escoita muy pouca xente, ni medios de comunicación, ni historiadores, nada, de ese papel nefasto que está e sigue facendo esos servicios secretos. Sí, efectivamente, parte do que dixeches ti, estou de acordo, no sentido de que a guerra colonial, os países, as potencias coloniais, ou para manter, sobre todo agora vemos o tema de Irak, non? Como o en Siria, que armar a tribus contrarias, manterlas aí, digamos, enfrentados, e eles controlan un bando e o outro bando, non? Isto é típico tamén do capital internacional, e ocurría pois co Imperio Británico pois en Alemania, non? Que traballaban, digamos, a banca tiña unha banca en París traballando para Napoleón e tiña unha banca en Londres traballando para os ingleses, para Wellington, non? De tal maneira que sempre ganaban.
nunca perdían, porque independentemente de quen perdera a guerra, eles ganaban sempre, non? E isto é unha estrategia británica de larga data que lle deu grandes rendimentos, e incluso posteriormente despois o imperio que viu despois, que está ligado de alguma maneira por unha relación especial, como din eles, non? Que é o imperio americano, pois lóxicamente utilizaron estas tácticas para, digamos, perpetuarse, digamos, no que é hexemonía internacional durante as últimas décadas, non? E iso efectivamente é así como tío contas. Bueno, moi ben, hai algunha cousa máis por aí? Bueno, pois nada, pois moitas grazas a Insu, a Librería Cartabón e a vos por asistir nesta tarde casi de verán, que estamos aquí neste veranillo que temos agora a esta charla. Moitas grazas.